cual felicitar a todos os alcaldes que a través de festas tradicionais van recuperando ese coñecemento que non se pode perder, porque as novas xeracións están por internet, estamos indo a unha uniformidade cultural e penso que o importante é este tipo de eventos nos cuales mantemos a nosa esencia que nos define como pobo e como cultura. Non me quero estender máis, falamos tamén un pouco da importancia de que, claro, esta beleza que foi feito do traballo de moitas xeracións, temos que seguir a traballar para que se conserve tal e como é. Por cal temos que, entre todos, un conxunto de todas as administracións en coordinación e da sociedade. A mí tocoume como director do CECOPI, pois vivir o mes de agosto que foi moi complexo, moi duro. Tuvemos máis de 600 focos de lume postos. Escapáronse unes lumes que ben vistes que foron dunha dimensión excepcional, porque había unhas condicións que deron lugar a que se produxeran. Condicións meteorolóxicas de moita temperatura, de baixa humidade, de aire frío en altura, e hai que recoñecer que foi un traballo conxunto de toda a sociedade.